Hai comportamentos do home que non teñen explicación. Por exemplo, todos sabemos que o humano apareceu en África. Primeiros homínidos, estamos en África, foron poboando o planeta, pasaron a Mesopotamia con terras máis fértiles, foron por Altamira e dixeron, imos facer un graffiti. Pasaron por París, perfecto. Pero a miña pregunta é, que viron os esquimales para quedarse ali? Que viron para quedarse no Polo Norte? Porque, aparte, como faz para convencer a todo un pobo esquimal que lles dis, non, aquí montamos un negocio e nos forramos? Unha gasolineira, cun cartel ben grande que diga, hai SEO. Aparte, non estaban preparados. Viñan de África, con roupa de verán, taparrabos de manga corta, chancleta playera, non sabía que eran esquimales. Oye, son os esquimales, eu que sei, eu teño frío. Ti sabes andar polo céu? Non, eu non sei. Ti sabes esquiar? Eu esquío mal, e quedáronse co nome. Aparte, fixeron as casas rarísimas, semiesféricas, os iglús ou igluses. Podes decir as dúas maneiras, dependendo se quere decir ben ou mal. Casas redondas, sen esquinas, non podes facer unha fiesta no treito que te chan a casa de botellas. Aparte, como moles un iglú? Non ten esquinas. Non podes animar unha cama a parede que hai unha oquedade. A única de iglús, non sei. En vez dun metro un lápis, regalaranche un compás e un transportador. Aparte, como colgas un cadro en iglú? Quedache colgandeiro. Acéchate a ti o cadro. Dixo, non, podemos pintar o cadro na parede. Fora. Ahora vestía para inventar o fresco. Un cadro non pasa nada, que é algo rudimentario, pero como colgas un extintor? Un incendio ali e has cagado. Chegas a tua casa, non hai nada, hai un charco xigante. A vida do esquimal é como a carne de morsa que almorza cada mañá. Cruda. Levántase pola mañá, vas mesar, derites o váter. Iso non é maneira de comenzar o día. 40 grados baixo cero, date unha ducha, valiente. Porque ali, unha persoa se é valiente, non se fai nin cazador, nin domador de leosos, nada por o estilo. Ali, se alguén é valiente, faise stripper. E non se deron casos que eu sepa todavía. Aparte, imagínate, sais a tomar algo, por exemplo, un sábado do tempo, tens que poñerte un abrigo de 30 centímetros de grosor, sen fisuras, todo tapado, para non desperdiciar nin un gramo de calor. Porque ali, desperdiciar un gramo de calor é o fin do mundo. Por exemplo, se un neno ten fiebre, o meten debaixo da mesa para quentarlle os pés. Se alguén se tira un peido, queimase polo ben común. Despois de pensalo moito, a única ventaxa que se me ocorreu de vivir no Polo Norte é que podes tacar un banco cun secador. Pero ainda así saltame a dúda. De onde veñen os nenos esquimais? Que está unha cegoña, un pingüín... Porque todos sabemos como se fan os nenos. E a 40 grados baixo cero, tonterías, asustas. Non imaginas esquimalas dudando, en plan, non é que non sei se quero, non, ou queres ou non queres. Pero ainda así, eu sempre serei fan dos esquimales, un pobo do que a temperatura máxima é de 40 grados baixo cero e a mínima vive e deixa vivir.